Consciente nos conozco, o xornalista escritor Diego Martín, tamén guionista para o seu verán e colaborador. Ben, decía que hoxe temos connosco o xornalista escritor Diego Meixeiras, tamén guionista da TVG e colaborador do Diario de Pontevedra e do Mundo. Naceu en Suiza, pero é ourensano de adopción, un escritor cunha mente privilexiada para o mal, un ser que acubilla toda unha serie de retortos dominios onde as perversidades son categorías de obra maestra. E quero destacar que doutros premios e galardón recibiu o Premio Xerais de Novela no 2006 por 3 segundos de memoria, o Premio do Director da Semana Negra de Xixón por Dime algo sucio e o Premio Mestre Mateo Mellor Guión en 2 ocasións, no 2010 por 18 comidas, a película que proxectou Ateneo pasado 9 de maio no ciclo Compostela no cine, e no 2007 por María e os demais. No 2016, ademais, traduciu do inglés a Dashiell Hammett, un dos grandes do xénero negro, coa súa novela Colleita Vermella. Xénero negro, no que a Meixeira é un dos meirandes autores do noso afán. O escritor que se presenta ao Ateneo posúe unha linguaxe dos seres humanos, os seus diálogos, lúcidos e intuitivos, son protagonistas absolutos do relato. Dende a súa primeira obra de Xumínimos, pasando por O Cidadán do Mes, Dime algo sucio, Asesinato no Concello Nacional, Historia do Rebón, Conduce rápido e A noite en Río. Todas elas en edicións xerais, e todas con historias ateigadas de tramas cruzadas, reflexións a través dun estilo depurado e modalidades narrativas. Tamén escribiu obras teatrais, como Currículum Vitae, no 2012, O Aniversario, no 2015, e, sobre todo, Get Back, no 2016, que incide dun xeito magistral na busca da vida dos galegos ao lado estranxeiro, concretamente en Londres. Quisera salientar da súa literatura, ao meu entender, claro, a construcción de difusos escenarios, onde a intriga do ambiente dibuxa por si mesma un conglomerado de personaxes sin esperanza. Unha cidade cero, coño por caso, onde o autor amosa toda a súa originalidade, misterio e sabiduría do futuro. A escrita de Diego Meixeiras é desenfadada sin prexuízo, unha prosa representativa da sociedade contemporánea, áxil para cruzar vidas ao límite, conforme ven chegar as injusticias do mundo, pero as que non atopan resposta. Respostas que se poden nunha nebulosa de escenarios, rúas, casas, autobuses, cafeterías, apenas descritas cun estilo sombrío e cunha precariedade de medios, só alcance dos verdadeiros mestres do xénero negro actual. Por todo isto, moitísimas gracias. Moitas gracias, Guillermo. Boas tardes a todas e a todos. Bueno, puxen este título de Compaixada na obra negra un pouco, bueno, co afán de provocar un pouco, porque tiña a sensación de que, bueno, non é que sexa un habitual eu dando charlas sobre a historia do xénero negro, pero sí que tiña a sensación de que dixe igual un mes ou dous sobre o xénero, xa probablemente xa distinto, é que tiña tendencia a levarme bastante a contrario a mí mesmo. Entón, posiblemente, pois, a miña historia personal e a miña relación coa novela negra é xa unha relación cambiante, non? E van pasando os anos, van cambiando as súas lecturas, os seus gustos personais, non? Entón, se houbera registro de alguma maneira de unha charla que din allá sobre a novela negra, probablemente non estaría de acordo coa mitad das cousas, non? Entón, pois, intentarei seguir nesa liña de elevarme ao contrario. E, bueno, non pretendía facer un percorrido demasiado exhaustivo do xénero negro, bueno, porque me parece que sería un pouco pesado facer para analizar autores, obras, anos, tipoloxía, monumentos e demais. E optei un pouco máis, bueno, pues por
facer unha pequena viaxe pois, polos moitos persoais dentro do xénero, polas minhas afinidades. Creo que optei un pouco máis por pensar en cales son os escritores ou as obras que a mí me gustan, non? Ao longo da historia do xénero. E, bueno, quitáis aí, pois, podervos suscitar o interese por algún deses escritores, bueno, que mesmo ao final pues, podamos ter algún tipo de debate ou facernos mutuamente algún tipo de pregunta, non? Bueno, espero tamén, aparte de non ser demasiado exhaustivo e de termen autores predilectos para mí, bueno, pues, tamén facer unha defensa, evidentemente, do xénero negro, non? Que é o xénero que ocupa a maior parte das miñas lecturas dende que tiña 18 ou 19 anos. Lecturas moi, moi desordenadas. Moitas veces pues, chegaría a ler unha novela máis dúas veces porque aceitan con títulos diferentes, non? Por parte das editoriais. Pero, bueno, sobre todo defender un xénero que, como dicía Borges, non ten o prestixio do aburrimento, non? Probablemente unha das cousas que máis identificamos con xénero popular, con o xénero negro, é que creo que o escritor sempre parte coa intención de non aburrir o lector, non? A partir de aí pode cumprir moitos máis objetivos, pero o primordial é non ser un pesado ou unha pesada, non? No caso que se xa non. De Borges creo que aí, pues, con moita ironía, pues, criticaba a moitos críticos estudiosos que, bueno, tiñan unha certa unha serie de prexuízos hacia un xénero que polo seu carácter popular, polo seu carácter de esa búsqueda do colector, do tratamento, pois pues, quizá non gozaba do prestigio dunha literatura máis aburrida ou dunha literatura máis vinculada coa alta cultura, non? Hai algo, bueno, que chama atención nos últimos anos e que se repite constantemente nos medios de comunicación, que o famoso chamado boom da novela negra, non? Que xa case, pues, unha especie de burbulla, non? Que xa está a pique de estoupar, non? De tal nivel de publicación, non? De novela negra, novela policial, novela intriga, non? Que está por todos os lados nas librerías e que realmente, pues, ocupa gran parte das mesas da mesa de novidades, non das librerías. E creo que ese mundo que se fala nos últimos anos creo que levou a unha confusión tanto que reverse aquí a identificación entre a novela negra e o bestseller, non? Nada máis longe dun escritor da novela negra auténtico para min que querer converterse nun bestseller porque sí, ou escribir de acordo con coas coordenadas ou coa equipaxe, non? Que leva unha novela que se pode identificar co bestseller. Outra cousa é a novela popular, que é unha cousa diferente, non? Que haxe esa identificación da novela negra co bestseller, pues, nos leva a identificar a novela negra con moitos tipos de produto literario de escaso valor, non? Que anos atrás pues, se podían vender un módico prezo dentro daquelas coleccións de literatura popular, de literatura de peto, e que hoxe pues, se venden novelas que nos poden costar 15 ou 20 euros empaquetadas en capa dura, pero que realmente a súa calidade non é moito maior que ese tipo de literatura máis popular que viviu épocas douradas nos anos 60, nos anos 50 e 60 en España, non? Esta identificación tamén da novela negra co bestseller, eu sospeito que leva a pensar moita xente de que a novela negra é un xénero que non ten unha tradición, é dicir, que é un xénero que inventaron os xéneros nórdicos recentemente, que inventaron unha serie de escritores bueno, creo que queren presentar un tipo de novela ao lector que un psicópata se dedica a matar a moita xente e un policía pues, investiga e acaba descubrindo o asesino, non? A novela negra, a novela policial, a novela intriga é moitísimo máis que eso, non? Pero, bueno, ese boom da novela negra que, evidentemente, está aí e que provoca esta serie de confusión, non? E que provoca tamén que os aficionados ao xénero negro pues todos teñan unha certa perplexidade, non? Ante esa avalancha de títulos de unha calidade
tirando a Mediocre, ¿no? que están por todos lados las librerías. Creo que si nos preguntamos, ¿no? un poco a qué responde este boom da literatura negra, ocorre que a primeira razón é que buscada nunha operación editorial. O sea, creo que as editoriais se dan conta cíclicamente de cales son os libros, os xéneros que nos poden vender mellor, que nos poden interesar máis. E nos últimos anos, pues, prácticamente, os grandes grupos editoriais crearon coleccións de novela negra, incluso facendo pasar por escritores de novela negra, algúns que non son, ¿no? Pero bueno, eso é outro tema, ¿no? Por outro lado, creo que tamén hai outra razón que bueno, outra causa deste mundo da novela negra que ten que ver coa componente lúdica deste xénero literario. Es decir, antes falamos do entretenimento. Creo que os escritores policíacos conciben a literatura sempre como un xogo, ¿no? Como un escenario que hai que colocar unha serie de pezas, ¿no? E que hai que encaixarlo de acordo con unhas normas concretas, ¿no? E esta componente lúdica da literatura creo que sigue atraendo a moitos lectores que siguen buscando, bueno, que se sigan contando as mesmas historias mil veces, ¿no? Que sigamos recreando sempre os mesmos personaxes, os mesmos mitos, as mesmas tramas, ¿no? E despois, bueno, outra razón que non nos leva a pensar por que existe este boom da nova negra que entre coa crise, non? É dicir, nos últimos anos bueno, pues, vimos asistindo a toda a demolición do chamado estado de benestar, etcétera, e vimos vendo como a democracia está bastante ferida, vemos como a nivel económico da xente pois, foi a pique nos últimos anos. E a novela negra realmente sempre falo deso. A novela negra sempre falo dunha sociedade en crise, dunha sociedade que perde valores, que perde os seus referentes, unha sociedade que queda un pouco tirada, non? Ante unha serie de señores e señoras poderosos, non? que nos gobernan, pero que realmente pues, non responden ás verdadeiras necesidades da xente, non? A novela negra, como veremos, sempre falo deso, non? Entonces, nunha época de crise como actual, ten unha lógica, non? Que os lectores acudan a novela negra porque realmente a novela que nos di que os malos non son os malos e que os vos non somos vos, non? Que realmente do que creo eu debe ir unha boa novela negra, non? Bueno, aí, vindo un pouco a historia do xénero é, como vos dixía antes, sen querer ser moi exhaustivo. Fundamentalmente hai dous tipos de historiadores, os historiadores da novela negra que dicen dous tipos, non? Os que creen que o xénero pues, poden nacer na Biblia, nos clásicos, que pode estar en Voltaire, que pode estar en Shakespeare, non? E os que creen que todo empeza en Poe, non? Eu, como non son historiador, pues, non me defino moito en esa cuestión. Pero, bueno, está claro que ver argumentos negros na Biblia, hainos, argumentos negros en Shakespeare, hainos, argumentos en Voltaire, unha obra que se chama Savis, aí hai un método deductivo, evidente, non? Digamos, un paso previo, non? O tipo de detective despois nos puxo Poe diante dos ollos, non? Nos seus meros relatos. Pero, bueno, digamos que foi Poe o primeiro escritor que realmente escribiu un relato policiaco, bueno, que había un investigador, non? Que había un detective, non? Que era Augusto Dupin, non? E iso foi, bueno, en 1841, os crimes da Rúa Morgue, non? Ese, bueno, digamos que o calquera escritor da novela negra diría, bueno, pues a nosa tradición empeza Poe, non? E é verdade, non? Se queremos coder a historia, retorcela de alguna maneira, non? Pois, pues, bueno, pues podemos, como dicía, ir a Shakespeare, ou ir a Biblia, ou ir a Rico Rey, non? Pero, realmente, Poe é o primeiro que se decida escribir un relato policiaco, non? Ainda que ele non era
e non era consciente de estar inaugurando un museo e moito menos de estar escribindo novela policíaca, non? Porque teño entendido poetas ven da tradición do relato gótico e era un pouco onde estaba ahí metido, non? E non tivo ela cando escribiu Os crimes de Roland Morgue, pues non deu por inaugurado un xero, non? O que deu por inaugurado foi un personaxe prototípico da novela policial ou novela negra, non? Despois falaremos máis adiante desa etiqueta, non? Ese primeiro detective é o que senta as bases da novela detectivesca, non? Todo empeza aí con Poe e todo empeza en Estados Unidos, en ese sentido, non? Pero curioso como despois a novela negra fai unha viaxe a Europa e despois volve outra vez a Estados Unidos, non? A Poe, bueno, tocou ser o primeiro que inventa ese detective bueno, que é capaz de solucionar os casos, non? De ver o criminal como unha víctima da súa propia inteligencia, non? É dicir, que o detective que inaugura Poe non é ainda un detective, digamos, que teña compaixón do criminal, non? O que teña certa empatía con él, non? É dicir, un xustifieiro, non? Nese sentido, é dicir, alguén que sinala o malvado, non? E, bueno, como vos decía, Poe, sendo ese primeiro escritor que inaugura o xénero con este personaxe que sae entre relatos, ese tipo de novela víase despois a Europa, non? A Gran Bretaña, a Escocia, non? Con un personaxe que probablemente o personaxe máis famoso da historia da literatura, que é Sherlock Holmes, non? Aí, pois, Conan Doyle, pues, creou un gran mito, non? da cultura popular cun olho posto no que fixera Poe, non? Pero bueno, o que fai Conan Doyle claramente pues, un símbolo, non? Unha gran icona da literatura universal que ainda hoxe pues, segue contando con moitísimos seguidores, con moitísima xente que segue facendo pastiches, non? co personaxe, non? Digamos, bueno, que bueno, falar de Sherlock Holmes sería un pouco redundante, un pouco reiterativo, que todos conhecemos exactamente como é o personaxe, como ese detective que é unha apoteosis da deducción, non? Que ese personaxe, unha especie de monxe, non? Que está un pouco apartado da sociedade e que ten esa mente absolutamente analítica, detallista, non? E consegue sempre sinalar o culpable e sorprendernos os lectores unha e outra vez máis, non? Canto máis lemos a Conan Doyle e a este personaxe, pois nada máis nos damos conta a todos que creou o gran mito, non? Da novela policial, non? Ainda que despois todos que vieron detrás, pois, melloraron ou amplificaron moito deses poderes de Sherlock Holmes, non? De alguma maneira, pero realmente é o gran personaxe do xénero. E un personaxe que nace en Europa e que nace tamén paralelo que son unha serie de fenómenos sociais moi moi concretos que teñen que ver, bueno, pues, co propio nacemento dos corpos policiais, non? Naquela época, non? Naquela época, pois, acabase de fundar Scotland Yard, a propia policía francesa, non? Os primeiros detectives, non? E, bueno, a propia figura de Sherlock Holmes non é allea a ese mundo, non? Ese mundo no que se está empezando a sinalar o malvado, non? De alguma maneira, non? Detrás de Holmes, que aparecen moitísimos investigadores, non? Moitísimos perseguidores dos malvados, non? Que función tiñan este tipo de novelas, non? Para,
para a xente da época. Pois tiña fundamentalmente unha función de consolo. A burguesía estaba tranquila lendo novelas nas que os malos sempre perdían. Ante os perigos que podía haber na sociedade, os novelistas cumplían esa función. E dicían, estade tranquilos, que na casa xente que nos veña a roubar as nosas casas, xente que veña a matarnos, xente que veña a facer todo tipo de delitos. A sociedade castiga, reprime o malvado, non? Esa é un pouco a mensaxe, todo monetizable, por suposto, pero se analizando un pouco, é a mensaxe que nos permiten estas novelas, non? Sería imposible nunha novela do século XIX, nunha novela policial, que os malvados se foran por aí sen recibir o seu castigo, non? Exceptuando a Fantomas, non? Este delincuente mítico, pero bueno, que veo un pouco despois e que creo hai unha saga de creo hai unha serie de novelas con protagonista delincuente, ¿no? que a min personalmente me cae simpático, ¿no? Pero bueno, esa é outra historia, ¿no? Digamos que este tipo de novelas nas que o lector se sinte reconfortado porque os malos sempre perden, ¿no? Son un tipo de novelas nas que a orde sempre se restaura, ¿no? de alguna maneira, ¿no? Es decir, sempre a desorde ven por parte das persoas que actúan a marxe da lei, por parte do delincuente. E este tipo de novelas, ¿no? que chamamos, visualizando un pouco, novela policial, ¿no? Esta é unha época na que podemos etiquetar este tipo de novelas como unha novela enigma. Es decir, casi todas estas novelas o que formulan un problema, es decir, fundamentalmente un crime, unha desaparición misteriosa, e alguén que investiga, de alguma maneira. Pode ser un policía, pode ser un detective, pode ser unha persoa moi lista, pode ser un familiar que non é determinado, pois decide de investigar, non? E este tipo de novela enigma, bueno, pues tamén ten aí, digamos, outro tipo de novela que tamén proliferan nesta época, que son estas famosas novelas de cuarto pechado, non? Unhas novelas nas que todo corre entre catro paredes, non? Que son realmente novelas nas que un está esperando sempre un xiro final, non? Así bastante forzado. Pero, bueno, na que realmente pues, se plantexa unha intriga que moitas veces ten que ver máis co doméstico, non? Sitios pechados, unha serie de persoas que se reúnen para un evento familiar, ou para un evento social determinado, e de repente pues, cae asesinado no momento que se ve a luz, bueno, estas cousas que se escribiron mil veces e que nos siguen gustando e que siguen repetindo moitas veces, pero que aquel, digamos, era a novela que estaba a moda, non? E que tiña éxito, non? Que ocorre? Que este tipo de novela é unha novela que hoxe en día nos resulta un pouco... Bueno, son novelas que non envelleceron moi ben, non? Son novelas que se un volve sobre elas e, bueno, a veces o propio estilo non é un estilo que xa nos parece demasiado actual, non? Por certas formas de utilización dos adxetivos, non? Dos diálogos e demais. E son quizás tamén historias que, pola súa reiteración e pola súa repetición, bueno, pois poden resultarnos un pouco aburridas, non? Demais porque sempre estamos esperando esa sorpresa final, non? E a veces, bueno, pois o escritor é o que se dedica, pois, é a dilatar a trama, que ao final, pois, hai ese xiro inesperado que fai que culpable se xa, pois, o que menos pensaban, non? E ese tipo de novela, que de alguma maneira tamén se resulta un pouco antiga, porque non é unha novela que faga crítica social. É unha novela moi conservadora, nese sentido. Non? Hai unha certa división entre os escritores de novela negra, entre os conservadores e os progresistas, por decirlo de alguna maneira. Non? Ese tipo de novela é unha novela, fundamentalmente, que non critica o status quo, non? Que non vai máis alá da resolución do enigma determinado. Non? Nada máis, e non se fai unha crítica social máis alá unha certa crítica de costumes, non? Que pode haber, non? Bueno, criticar certas paixóns humanas, non? Dos protagonistas, non? Amores e demais, pero
digamos que nos pega unha pedrada ao sistema político e económico, e máis como se estará despois felizmente, non? Con outro tipo de novelas. Unha vez que este modelo, que este tipo de historias alcanza o seu máximo desenrolo, en Estados Unidos está pasando algo moi interesante, non? En Estados Unidos, a principios do século XX, a Gran Depresión, a crise económica, etcétera, que vai a provocar, bueno, pues vai a provocar, entre outras cousas, que aparece unha serie de escritores que xa non encaixan dentro deste tipo de novela enigma, ¿no? Son escritores que escriben para unha revista, para a revista Black Mask, que é a revista, bueno, onde publicaron boa parte de moitos escritores norteamericanos de novela negra, e que, bueno, responde ao tipo de revista popular, de relatos, de relatos policíacos, relatos eróticos, relatos de aventuras, relatos de mil xéneros. E aí está se concentrar o que é o hardboiled, que digamos, a traducción sería algo así como duro e fervente, ou algo así, non? Ven ser algo así como un tipo de relatos nas que os protagonistas son detectives, pero xa non hai cuartos pechados, xa non hai grandes enigmas, xa non hai burguesía ben pensante, non? Aquí o que hai xente que fala mal, un estilo literario moi diferente, non? Con frases moi curtas, con diálogos moi secos, non? Os protagonistas son xente de mal vivir, non? E a novela, a novela negra non é allea a ese tipo de relatos que se están publicando nesas revistas, non? E a novela negra non é allea porque chega un señor que se chama Lazar Hammett e di, bueno, pues, vamos a olvidarnos de escribir novelas enigmas, estamos a canso de que nos digan o culpable como mayordomo, etcétera, e vamos a escribir outra cousa, non? Hammett é o primeiro. O sea, realmente é o Hammett que é o primeiro escritor de novela negra que podemos catalogar como tal, non? É realmente o gran escritor do xénero, non? Posiblemente moitas das persoas que falan do boom actual da novela negra e que identifican co Berzel, etcétera, non coñecen a Lazar Hammett. Eu creo que é o escritor que realmente ensina a escribir a todos que venen despois. No ano 29, unha novela que colleita vermella, que é a novela que creo que calquera aficionado ao xénero negro debería ler como a novela fundacional, ¿no? Porque si indo que o xénero policial ou enigma, ¿no? Pues podemos ter dúbidas e empezar en Poe ou irnos para atrás, como dicíamos antes, Shakespeare, la Biblia e demais, creo que ninguén dúbida que o primeiro escritor da novela negra é Lazar Hammett, ¿no? E que fixo Lazar Hammett? Pues, hai unha frase que se repite mil veces, que creo que é un ensayo moi breve de Raymond Chandler, do que é o segundo gran escritor de novela negra, que decía algo así como que nun ensayo que se chama Simple Arte de Matar, un ensayo moi moi breve, que digo así como que Hammett foi o que sacou o crime do salón victoriano ou do salón veneciano, exactamente, non recordo como era, e acabou por lanzarlo á rúa, non? Que ocorre cando le Colleita Vermella, a diferencia de cando le novelas do século XIX ou novelas contemporáneas a Hammett, pero que reproducían ese tipo de personaxe con grandes poderes que resolve enigmas. Nas novelas de Hammett non nos interesa en absoluto tanto a trama. É dicir, o que nos interesa en Hammett é que a sociedade está absolutamente corrupta. É que os que gobernan as cidades pues non son peores que están no cárcel. Eso é o que é o que Colleita Vermella, e do principio ao final, por aí se nos vai dicindo que nesa cidade, en Poissonville, pues, a corrupción é ahora, está a orde do día. ¿No? É dicir, Hammett está dicindo o que pasa hoxe. Día, creo que ninguén dúbida de que, bueno, que os comportamentos
dos gobernantes, da clase política, da clase económica, etcétera, bueno, pues que non somos máis desables, non? Bueno, pues Hamlet, no ano 29, cando escribe Poeta Vermella, o que fai é crear un personaxe que é o axente da Continental, que é un personaxe que non ten nome, e que aparece despois tamén en outra novela, que é na Maldición dos Dain. É que era un personaxe que, a partir dunha investigación bastante difícil de seguir en algúns momentos en Coleta Vermella, nos fai pues, un retrato da sociedade, da corrupción do seu tempo absolutamente fabuloso. É dicir, que ocorre? Que Hamlet non é unha persoa, é dicir, Hamlet ten un compromiso político determinado, é unha persoa que naza así da nada e que de repente se inventa un xénero porque lle apetece, non? Hamlet é unha persoa que dende, bueno, que migrante comunista, sufre persecución por as ideas en Estados Unidos e escribe as súas novelas en moi poucos anos, non? Dende 29 ata o ano 24-25 que escribe a súa última novela, despois deixa de producir, pero realmente deixa aí, bueno, que a fundación do xénero, non? Hamlet foi perseguido polo macartismo, Hamlet negouse a declarar en contra dos seus compañeros de partido, e un día as súas novelas, e realmente non son novelas con mensaxe, non son novelas nas que realmente se está vendo aí a un escritor que non está querendo convencer de algo, non? Que é un escritor que fai un retrato da sociedade do seu tempo, non? E por iso é tan moderno, non? E da parte faino, escribindo ben, faino con un estilo moi conciso, con tramas complexas, probablemente a Maldición dos Dain sexa a súa novela máis frouxa. E sendo como é pois un escritor que dá ese salto descomunal no que é a novela enigma a novela negra, todos os que van detrás son devedores dele. O gran devedor tamén de Russell Hamlet, evidentemente, Raymond Chandler, non? que é o segundo gran escritor do xénero negro. Non? Chandler é máis poético, é máis melancólico, é máis descrito. Non? Hamlet, creo que Hamlet ainda pensaba que ainda tiña algún tipo de esperanza, de cambio, non? De alguna forma, non? Desa sociedade que ele estaba retratando, e que bueno, fai con moito... con moito cinismo, con moito desencanto, non? Pero Chandler sí que ven despois, bueno, pois a introducir un outro personaxe mítico, non? Xunto coa xente da Continental e con Sam Spade, que esquecían dicilo, que outro investigador creado por Hamlet en Falcón Maltés. Chandler, a través de Philip Marlowe, pues, tamén escribe unha serie de novelas moi coñecidas, sobre todo pola súa adaptación o cine, non? As novelas de Hamlet non tiveron tanta sorte na adaptación a gran pantalla. Non? Coleta Vermella, de feito, é unha desas novelas que nunca se elevou fielmente o cine, probablemente pola súa complexidade ou porque ninguén da época pois, quería meter cartas para facer unha película con ese nivel de crítica que teña dentro. Que ocorre? Que, bueno, a partir deste momento, con Hamlet e con Chandler o que fan é chamalles antigos a todos os escritores que viñan utilizando as fórmulas do pasado da novela negra, non? Porque esta nova novela negra, aparte de ser pues, un retrato dunha sociedade determinada, un retrato do poder, da corrupción, é, como decía antes, un tipo de novela na que a investigación non é fundamental, é dicir, hai novelas, o sea, nunca cheguei a entender a trama do Sueño Eterno, Raymond Chandler, por exemplo, nin na novela, nin na película. Non? Ao principio está un pouco complexado, pero despois dime conta de unha cousa que pasa a moita xente, pero a fascinación por como conta as cousas Raymond Chandler, ou a fascinación de que provoca ver unha película como Sonho Eterno, non? Con Humphrey Bogart, con Lauren Bacall, non? Bueno, pues un acabas olvidando case da trama, e o que se centra pues, nos diálogos, no ambiente, non? Na atmosfera, nesa... digamos, nese retrato
das paixóns que están por aí debaixo, non? É dicir, a sexualidade sempre había que, bueno, sempre había que fundir a negro, non? Pero está aí nas novelas de dos dous, non? Dicir, por certo, que dentro da enorme misoxinia que hai en todos os escritores de novela negra desta época, de ser realmente o menos misóxino, porque un encontro de poucos comentarios nas súas novelas que se pode identificar como políticamente correctos, non? Con que hoxe temos o que pensamos hoxe, o que tamén di moito o seu favor, non? Do tipo de escritor que era, non? Este tipo de novelas, non? Como dicía, non? De Chandler, aparte, bueno, de ter esta carga social de política aí detrás, de reflectir tamén pues, unha serie de escenarios novos para a novela negra, como son as grandes cidades. Ese tipo de novela estoupa tamén tamén en certos subxéneros, non? E hai un subxénero que me gusta moito, que son as novelas de delincuentes, non? Que chaman as folk stories, que son aquelas novelas nas que o escritor directamente pues, prescinde de calquera tipo de investigación policial e o que fai é contarnos historias poliatracadores, de ladróns, de bancos, de... Vai, non, esas historias que a todos os que alguna vez pues, xogamos a policía de ladróns pues, sempre nos gustaron, non? É dicir, porque queres realmente ser o malo da película, non? E esta é unha época tamén bueno, curiosa porque durante... Na década anterior aos anos 40, cando se producen as películas máis clásicas do cine negro, hai unha serie de películas, bueno, todas as películas protagonizadas por James Cagney, por Edward G. Robbins, non? Nas que realmente se glorifica o delincuente, de alguna maneira, non? E son películas moi, bueno, moi divertidas, non? Nas que sorprende como nos anos 30, pues, bueno, o nivel de violencia, e o nivel de admiración incluso que poden suscitar ese tipo de personaxes nesa época, non? É dicir, realmente aí detrás hai unha mensaxe que nos está dicindo que eses non eran peores que os que estaban gobernando, non? Naquela época, non? E este tipo de historias de delincuentes que para mí o mellor escritor deste subxénero é William Barnett, que probablemente non se tan coñecido como Chandler, como Hammett, pero ten, bueno, ten unha boa colección de novelas nas que os protagonistas pues, cometen atracos, ademais, todas estas historias non é realmente que están escritas con moito ritmo, son divertidas. Este tipo de novelas, a súa traslación ao cine, sobre todo, pues, foi difícil a partir da aplicación do código Hays, non? É dicir, cando, bueno, se empeza un pouco a moral, empeza a entrar aí no cine norteamericano e, bueno, pues, empezamos a ver como ese tipo de glorificación do delincuente non é tan evidente, non? O cine negro faise, bueno, faise un pouco máis... bueno, menos... ten que entrar con outro tipo de sutilezas, non? É dicir, non vemos a James Cagney pegando tiros aí con unha metralleta, non? Como nos anos 30. A violencia empeza a describirse de outra forma, non? Hai que dicir un momentinho aquí no cine, porque hai que ter en conta que o cine negro, a novela negra non existe, non? Sin que falemos do cine negro, non? É dicir, tanto Hammett como Chandler, en un argumento da súa vida trabalhan como guionistas, fundamentalmente Ryan con Chandler, non? Que, bueno, unha opinión bastante negativa que tiña de Hollywood do mundo do visual, porque digamos, era un para os escritores era un tipo extraño, porque traballaba na industria do cine, é dicir, traballaba nesa cousa popular, non? Que era o cine era aquella, non? Dicir, non pertencía á literatura, non? E por outro lado, no mundo do cine, pues, era un extraño, non? Tamén. É dicir, era un cultureta, non? Era un tipo que viña de literatura, non? E, bueno, eso paso de moitos escritores, porque paso a Chandler, tamén paso a James Cain, autor do cartel que chama dos veces, non? Desa novela que ten, bueno, esas dúas versións cinematográficas tan conhecidas, non? Con isto que vos quería decir, que esa relación que existe entre a novela e o cine negro ven dada porque os escritores posteriores a Hammett e a Chandler son os primeiros que empezan a escribir novelas sabendo todo ese tipo de películas, non? Entón, pues, por exemplo, o
tipo da acción fatal, ¿no? Ese tipo de personaxe tan presente no cine negro norteamericano, pues digamos casi un invento de James Caine, ¿no? Que se inventa en perdición ese personaje, ¿no? De mujer, bueno, que entra ahí en un momento determinado a manipular a voluntad de unos hombres que le dejan manipular por otra parte, ¿no? Os escritores todos que vienen detrás reproducen muchas veces este tipo de mitos, este tipo de símbolos, porque xa ven este tipo de películas, ¿no? Escritores posteriores, digamos, como Jim Thompson, como David Goodis, como Chester Himes, que tiras de la acción siguiente a Chandler y a Hammett, xa una acción que xa escribe vendo ese tipo de películas, ¿no? Bueno, hay algo importante también que decir, que en esta época, nos anos 40, cando realmente asistimos a apoteose do cine negro, é cando se dá a conocer realmente esta etiqueta, ¿no? Negra, ¿no? Es decir, ata daquela xente non, os escritores, o Hammett, non dicía que escribía novela negra, ¿no? Estaba realmente escribindo ese tipo de novelas, pero a etiqueta é unha etiqueta posterior, ¿no? Y hai veces, bueno, o que hai máis ou menos un consenso no que se di que o creador do término negro é Jacques Prévert, con unha colección na serie negra de Gallimard en Francia, empezou a utilizarse o xénero negro, pues, para referirse a este tipo de novelas, ¿no? Y para referirse tamén a este tipo de cine. En Francia, y ahora en Europa, si vos fijáis, estamos hablando todo el tiempo esta viaje, en Francia, en Gallimard empiezan a darse a conocer los grandes escritores norteamericanos de novela negra en Europa, ¿no? Y danse casos incluso, casos como de un escritor tan imprescindible para mí como Chester Himes, bueno, que se autoexilia en París, que escribe sobre Harlem, sobre la comunidad afroamericana, prácticamente a petición de los propios editores franceses, ¿no? Es decir, en Francia no se podría escribir la historia de la novela negra, porque son los primeros que ven en ese género que hay algo más que detectives, whisky, mujeres fatales, etcétera, etcétera, ¿no? Que hay escritores que fan, bueno, un trabajo serio, ¿no? Que están retratando a sociedad de su tiempo, ¿no? Esto fai, bueno, pues que gran parte dos escritores norteamericanos, gran parte non, pero por lo menos Jim Thompson ou David Goodis, algúns que quero recordar, seguen sendo reeditados en Francia, en francés, cando non se reeditan en Estados Unidos en inglés, ¿no? Cosas tan curiosas, ¿no? Este tipo de escritores, como os decía, que veñen despois da selección de Hammett e de Chandler, os que xa coñecen tamén o cine negro, tamén hai tres que son fundamentais, non? Por este principio, por non ser demasiado exhaustivo, que son Jim Thompson, David Woods e Chester Himes, non? Hai un libro de James Allis que se titula La vida de vidas difíciles, que fala nos conta un pouco a trayectoria biográfica e nos fala sobre destes tres escritores, pode facer bastante bien o camino. Estes tres escritores teñen algo en común e algo que os diferencia respecto á xeración anterior, ¿no? En primeiro lugar, que nas súas novelas se prescinde bastante xa da investigación. A novela de Chester Himes, que crea dous policías que investigan en Harlem, son con tramas absolutamente disparatadas, moi divertidas, pero realmente o que nos está falando é dos conflictos raciales. Es decir, hai que ler xa directamente como que son, es decir, como crítica absolutamente feroz a situación dos negros nos Estados Unidos e a propia resposta que dan os propios negros a súa situación de inferioridade, ¿no? respecto aos brancos, ¿no? Jim Thompson, que é outro escritor deste grupo,
que podemos ler en galego, por certo, con hai dúas novelas traducidas ao galego, Asesino dentro do o asesino que hai en min, en 1280 almas, non? Están traducidas en galego. Jim Fonsu é probablemente o escritor que mellor resulte a mente dun psicópata, a mente criminal, non? E neste caso, o reparto dos psicópatas criminales son os xerifes. É dicir, Jim Thompson, claro, non é un escritor que fose cómodo, un escritor que fose fácil de reeditar, non? Estaba escribindo sobre os Estados Unidos que xa nin sequera era os Estados Unidos de Hamlet ou de Chandler, sino que xa vai un paso máis alá e digamos que xa non é que haxe unha crítica política, non? Que xa directamente vincula o poder coa psicopatía, non? Que xa, bueno, só alguén con Jim Thompson se lle podían ocorrer esas cousas nesa época, non? E outro gran escritor, para min, que é David Goodies, que é o máis esquecido dos tres, só hai dúas novelas traducidas en o castelán, por exemplo, non? Que estén actualmente, que se poden comprar nas librerías, non? Durante moitos anos comprei novelas de David Goodies por librerías de vello. E que é o escritor que máis fascinou os existencialistas franceses, non? Cando en Francia empezan pois a interesarse polo xénero negro, David Goodies é o escritor que máis centra a atención, non? Tamén pola súa propia trayectoria biográfica, é un escritor que escribiu as súas primeiras novelas, foi un escritor de éxito, un escritor que puido facer vida literaria, que traballou en Hollywood. Con David Goodies en Google, que dalle imaxes e sae abrazado a Lauren Bacall e a Humphrey Bogart. Pero nun momento determinado, el decide abandonar ese tipo de literatura, se vai a súa casa, a Filadelfia, a cuidar dun irmão esquizofrénico e a escribir novela de peto querendo ser un autor popular. E cando quere ser un autor popular é cando acaba sendo un escritor enorme. Non lín as novelas que escribiu cando pretende ser un autor serio, pero as que escribiu pretendendo ser un autor de novela popular son moi interesantes e teñen moitísima calidade, non? Aí xa non é que non haxe unha investigación policial, é que directamente hai un canto a marginalidade, os perdedores, a tristura, a amargura, é un novelista absolutamente pesimista, pero un fondo, bueno, moi humano, non? Son este tipo de novelas nas que os personaxes perden tanto que acaban de perder tanto, son capaces de, ao final, gañar perdendo, non? É dicir, cando sufren, dicen, a súa peor derrota, e cando gañan a súa posición moral, non? E cando se fan realmente máis humanos para o lector, non? E fai un retrato de Filadelfia e de marginalidade, que despois, bueno, falei un pouco máis sobre cando faremos un pouco de Galicia, non? Pero Goodies é contemporáneo a Blanco Amor, e eu sempre fantaseo un pouco pensando que a Goodies lle gustaría Esmorga e viceversa, non? Porque non creo que Blanco Amor daquilo se interesase demasiado a novela negra americana, non? Pero hai algo aí en común, non? Hai un fío aí que as vincula. A partir de Thompson, de Goodies, de Haynes, desta época, bueno, pues, podríamos seguir falando de moitos escritores que vieron despois, que crearon personaxes, non? Crearon personaxes investigadores, non? Desde o Ross MacDonald, o Lew Archer, que probablemente fai de Hammett, de Chandler, de Jim Thompson, non? A veces a xente cambia Jim Thompson por Ross MacDonald, dependendo dos gustos, bueno, eu son máis de Jim Thompson que de MacDonald, non? Mitch Spillane, por exemplo, vamos darle a oportunidade aos escritores fascistas. Mitch Spillane é un escritor que creou ese personaxe, Mike Hammer, que é probablemente o tío máis antipático, máis mal encarado da historia da literatura criminal, non? Está mal visto, decíros, a Mitch Spillane, porque é misóxino, é anticomunista, todo o malo teno Mike Hammer e as novelas de Mitch Spillane, pero son moi divertidas, non? Eso é imposible, sobre todo é moi sábio, a veces, como describir os crimes, non? Pero, evidentemente, ese representante desa novela negra máis complacente co poder, non? É posible que toda esa tradición
que nace con Jarell Sucio, ¿no? Mira que, bueno, sea discutible pensar que Jarell Sucio se llama apología del fascismo, ¿no? Pero digamos que, bueno, todas este tipo de películas que vimos posteriormente, de Charles Bronson, de grandes justicieros, pues tiene su propia tradición que empieza con Michel Spilley, ¿no? Que es el representante de esta escuela, ¿no? Bueno, digamos que todo este percorrido de la novela negra llega a actualidades en la que nos atopamos, en la que, como decía al principio, un tende a pensar que mucha gente cree que la novela negra era un invento nórdico, ¿no? Un invento dos escritores suecos, ¿no? Pero bueno, evidentemente no es así, ¿no? Dentro de esta enorme confusión que existe hoy en día, ¿no? respecto al género, si nos fijamos, por ejemplo, en el caso español, ¿no? a nivel de Estado, vemos que a historia del género pues, hay que ir a buscar a unas datas mucho más recentes, ¿no? Bueno, probablemente cuando Dashiell Hammett o Raymond Chandler empezaron a escribir a sus novelas, pues en el Estado español, en España, las novelas policiales que se escribían tenían que ver ainda con toda la novela enigma, ¿no? Después, evidentemente, no se pudo escribir novela negra, porque en pleno franquismo impedió el desenvolvimiento do xénero, evidentemente, ¿no? Pero sí que hubo algún pequeño intento, ¿no? Como fue el caso de Francisco García Pavón, ¿no? con Plinio, que era un policía de Tomelloso, que digamos que era el primer escritor que fai novela policial en España, ¿no? en castellano, ¿no? Digamos con personaje español, ¿no? Había muchos escritores que escribían novela policial porque hacían inventarse países exóticos o inventar novelas en Londres con detectives inventados, pero realmente el primero que quiere hacer novela policial en español es García Pavón. ¿Qué ocurre? Que había ese problema, el problema del franquismo, evidentemente, ¿no? Entonces hay que esperar realmente a Montalbán, que es el primero que consigue que a novela negra tenga éxito en Cataluña y en España, ¿no? Montalbán, además, lo que fai cuando crea un personaje conocido por todos, Pepe Carvalho, que crea una novela que se llama John Matthias Kennedy, que va en el 72, 73, en la que aparece posteriormente un tatuaje que cuando él se falle el protagonista. Montalbán, que falle, pues consigue además que a crítica se compre libros de novela negra, que compre los libros de un detective que investiga casos en Barcelona, ¿no? Que es lo que, bueno, Montalbán, a diferencia de otros escritores, bueno, Montalbán vende un ámbito literario muy, muy, muy concreto, ¿no? No es un autor que venga más de la cultura popular, como venga Andreu Martín, por ejemplo, o los escritores posteriores, ¿no? Pero Montalbán fue el primero que realmente tuvo éxito escribiendo novela negra en España y creó un personaje que es conocido por todos, ¿no? Este personaje de origen galega, ¿no? Un apellido con ese apellido Carvalho, que inaugura un tipo de detective después muy, muy, muy repetido, ¿no? Por cierta tradición de la novela, lo que se llama la tradición mediterránea, ¿no? De la novela negra, ¿no? Ahí, en la actualidad, pues, un poco esa tensión, pero de una forma, entre lo que es la novela nórdica y la novela mediterránea, ¿no? No supondremos Atlántico, pues, estaremos ahí en la esquina, ¿no? Pero digamos que ese tipo de novela mediterránea, ese tipo de detective, o que le gusta comer, o que le gusta boa vida, queda inaugurado con Carvalho, ¿no? Pero bueno, evidentemente Montalbán no fue único, ¿no? A mí me gusta de Montalbán, gusta de Carvalho. El otro escritor absolutamente decisivo, que Andreu Martín, que fue el primer escritor que practica novela negra, llegando do guión, llegando do cómic, llegando do tebeo, que é un escritor que, a diferencia de Montalbán, pues non creou nunca unha serie con un personaxe concreto, ¿no? Ten moitas novelas con algúns policías que se repiten, ¿no? Pero das súas 60, 70, 80 novelas que leva escrito, que leva unha boa media, ¿no? de producción, pues probablemente non se tan conhecido como
tablan en ese sentido, bueno, pues porque non digo ese ollo comercial para escribir un, para crear un personaxe, non? E con esa, pues, ir explotando todas as súas novelas, non? Pero André Martín é absolutamente recomendable como escritor de novela negra. Creo que calquera persoa que gusta sendo ten que ler Prótesis, que é unha novela inencontrable, por outra parte, pero, bueno, con sorte en unha biblioteca ou na unha librería de Bello. E o primeiro parágrafo de Prótesis, que cando se xuntan varios escritores de novela negra en España, se sabe en memoria o primeiro párrafo de Prótesis, non o libro. Fixose unha película que se chama Fanny pelo paja, dirixida por Vicente Aranda, que non lle fai moita xustiza á novela. Pero André Martín é probablemente o gran mestre da novela negra en España, non é máis, non sei se porque é psicólogo, probablemente eu nunca li novelas de un escritor nos que realmente estea tan ben analizada a mente criminal, non? A mente, é dicir, comprendes realmente por que alguén non é determinado capaz de matar a unha persoa lendo novelas de André Martín, non? Que é un pouco perigoso para unha persoa, bueno, digamos que unha especie de ten esa pequena parte como de Patricia Heimlich, non? Que cando ves as súas novelas, pois, coñeces o teu propio lado oscuro, non? E, bueno, pero con André Martín ocorre un pouco mesmo, non? Hai ten unha producción amplísima, evidentemente, alguén que escribe máis de unha novela por ano, pois ten os seus altibaixos, non? Outro escritor fundamental, evidentemente, foi Juan Madrid, que, a diferencia de André Martín, Juan Madrid ven máis un tipo de, case dun, da novela picaresca, por decirlo de alguna maneira, non? Juan Madrid crea un personaxe polifomano, un exboxeador, que, bueno, que tamén se mete en líos en Madrid, non? E, pero, bueno, reflite moi ben ese Madrid dos anos 80, lleva a movida, e esos personaxes son directamente personaxes case da picaresca española, non? É dicir, si Martín ven máis do guión e do tebeo, Juan Madrid creo que ven desa tradición, non? E despois outro escritor fundamental tamén é Francisco González Ledesma, que era Silver Kane, aquel escritor que escribiu, non sei, 1000, 2000, 3000 novelas para Bruguera, e que nun momento determinado, pues, cando deixou de escribir con o pseudónimo de todas estas novelas de vaqueiros que tiñan a casa, porque eran as que vivían do pai, pues, cando se pasa a escribir con seu propio nome, escribe novela negra de Héctor Méndez, ambientadas en Barcelona, gaña o planeta, igual que Montalbán, e consegue ser máis conhecido en Francia que en España. ¿No? Es decir, en Galimar tamén se reeditaban as novelas de González Ledesma en francés, cando aquí era imposible conseguirlas, ¿no? Claro, ahora se poden conseguir. ¿No? Bueno, para iso son os autores básicos da novela negra española. Hoxe en día, evidentemente, bueno, pues, houve aí un recambio importante, ¿no? Porque esta é unha xeración que ven de atrás, que ven do franquismo, que tiña esas dificultades para crear novela negra en España, ¿no? Eu recordo falar con André Martín e contaba que cando ele escribiu, creo que unha novela que se chama Prende y Calla, que é das primeiras novelas nas que o protagonista é un policía, en anos 79, que tiña medo de, bueno, como iba a relacionar un lector cun protagonista policía, ¿no? Es decir, claro, en aquela época a identificación da policía coa represión do Estado, aí estaba, non? É dicir, resultaba difícil empatizar con policía español, non? É dicir, aquel moitas veces entraba a xefatura da Vía Laietana en Barcelona para tomar notas, non? De como traballaban os policías, e que iba un pouco coa idea de encontrarse ali unha especie de policías así ao americano, non? Era un pouco a referencia que tiña na cabeza daquela, e que non se topou nin eso, nin se topou tampouco unha policía especialmente franquista, non? Se topou uns tíos que fumaban moito, que bebían moito, que estaban cheos de traballo e que tiñan un montón de historias para contarle, non? Está ben ler esas novelas, quizás porque tamén nos axudan a entender o traballo policial nun momento complicado, non? Como era o final dos 70, principio dos 80 en España, non? Por último, pues sí, creo que son as nove xa. Dar así falar de Galicia, evidentemente, ¿no? que o noso. Si a novela negra en España chegou tarde, por motivos políticos, en Galicia chega un poquinho máis tarde, pero tampouco tanto. Es decir, o primeiro escritor galego que escribe unha novela policial, ou unha novela negra, consciente de que o fai, Carlos Reigosa, en 1984, escribe Crimen en Compostela,
y él creo que escribe esa novela pues leyendo previamente a Martín, a Juan Madrid y a todos estos, ¿no? Es decir, y crea pues unos personajes protagónicos que repiten en novelas posteriores y crea realmente o primeiro gran éxito aparte do Premio Xerais, ¿no? Que no entende claro. ¿Qué ocorre con la novela negra en Galicia? Pues que posteriormente o afán normalizador, ¿no? Pues leva a moitos escritores, creo eu, a escribir novela negra ou a escribir novela policial. ¿Por qué escribir novela negra policial? Porque hay que hacer de todo, ¿no? Que está muy bien. Eso fixeron los catalanes, los años 60, 70, ¿no? Manuel de Pedrolo, dirigía una colección, La Cua de Palla, en Cataluña, donde están traducidos gran parte de los clásicos norteamericanos que traducía a catalán, pues también escribió muchas novelas policíacas buscando realmente normalizar o sistema literario en catalán. Pero aquí ocorre algo mismo, ¿no? Es decir, a veces botando un poco a vista atrás y viendo a algunos escritores que en algunos determinados llegaron a serlo, viendo a su recorrido posterior, pues tenga la sensación de que en ese momento determinado tocaba probar con Sendero Negro, fíxose con novelas que teñen o seu valor, non? No seu momento, non? Pero creo personalmente que o escritor que marca, bueno, que marca o paso en Aníbal Malvar nos 90, que o que chega para dicir, bueno, pues así escribe novela negra en galego, non? Non o digo que sea o meu amigo, pero creo que o que realmente escribe as mellores novelas deste xénero en galego, non? Creo que hai que ler a de Mosca, ou a Mandereita, ou a Manoite con Carlos, que creo que aí realmente está un escritor que conecta, non? con todos estes escritores e todas estas referencias que vos dixen ata agora, non? Evidentemente, bueno, despois despois a propia literatura galega vai tamén en busca, non? Nesa búsqueda perpetua dos seus propios bestsellers, dos seus propios produtos de consumo, a veces con novelas máis afortunadas ou menos afortunadas, pero o que creo que hai é unha búsqueda de intentar ter referentes propios, non? Crear personaxes propios e en espacios reconhecibles por todos, non? Cando os escritores da novela negra empezamos a escribir, sempre pensamos en Estados Unidos, non? Un educas de ahí, con ese tipo de novelas. Entón, bueno, creo que de ahí pasen cosas como, bueno, que moitas veces nos inventemos detectives ou personaxes que non son moi verosímiles, ¿no? na Galicia actual. Pero, bueno, eso mesmo pasou a Andreu Martín, a Juan Madrid, todos estes cando empezaron a escribir novelas nos 80, ¿no? Es decir, as súas primeras novelas tamén son novelas moi influenciadas por toda esa iconografía norteamericana, ¿no? E creo que aquí, bueno, pues que pouco a pouco tamén nos va dando conta de que hai temas propios que podemos tratar, ¿no? O que ocorre que os escritores do xénero negro en Galicia, bueno, pues somos poucos, ¿no? Pero digamos que todo este fenómeno da novela negra como bestseller, pues aquí creo que felizmente non nos toca moito nese sentido, ¿no? Entón podemos ser máis libres a hora de escribir, ¿no? Sí, algo bo ten que ser, todo certo, ser minoritario, non? Entón, pues, digamos que en galego pues, non temos esa avalancha de subproductos de novela negra que igual sí que sufren en outras linguas, non? E creo que, bueno, que nos últimos anos, ainda que non se incorpora, creo, as novas xeracións ao xénero, creo que un nome como de Domingo Villar pues, foi o que conseguiu pues, saltar as fronteiras ser traducido fora, que ponía o nome de Galicia bueno, como un referente tamén dentro de todo ese universo da novela negra, non? É dicir, hai algo máis alá da novela nórdica e da novela mediterránea, non? Digamos que, bueno, temos esta posición, non? Se pode considerarse dunha certa periferia dentro do xénero, é dicir, aquí, probablemente, o que se lle pide a un escritor de novela negra si quere sair fora e que escriba novela negra, como queren os de fora que escribamos as novelas negras, es decir, cheas de tópicos a mansalva, pero bueno, é algo que esperemos que os pues, anos se solucione, ¿no? Tal vez tamén poña a pensar, bueno, si realmente escribo unha novela negra en galego,
ambientes urbanos da súa cidade, pois, probablemente alguén que vive nunha cidade de 10 ou 15 millóns de habitantes, non? Pois, digamos, é un ambiente urbano relativamente, non? É dicir, unha cidade de 10.000 habitantes que non é un cosmos urbanístico como pode ser, bueno, por caso, Chicago ou, que sei, ou México, Distrito Federal, non? Ou Buenos Aires, non? Pero os fenómenos que ocorren aquí son, digamos, subjetivos de ser recreados como novela negra, como calquera outra cidade do globo onde se cometa un delito cada minuto, non? Cosa que aquí en Santiago, afortunadamente, non acontece, que saibamos, non?